Esperamos por Isabel. Isabel non pode vir, porque vai co padre no hospital. Vale, de acordo. Sí, vale. Buenas tardes a todos. Iniciamos esta sesión ordinaria en primeira convocatoria co seguinte orden do día. Parte resolutiva, punto número 1, aprobación do acta da sesión anterior de data 14 de setembro de 2018. Algo que comentar? Siguiente punto, expediente número 72/2018, cuarto plan de igualdade de oportunidades entre mulleres e homens do Concello de Ortigueira, período 2018-2022. Traemos o cuarto plan de igualdade de oportunidades 2018-2022 que entre homens e mulleres do Concello de Ortigueira, que foi dictaminado favorablemente e de xeito unánime pola Comisión Informativa. Este plan, que terá unha vixencia de 4 anos ata o 2022, é froito da avaliación do plan anterior e da colaboración de diversos axentes sociais e técnicas do CIN. Con el imos dispor en Ortigueira dun instrumento de planificación que será guía a seguir nos vindeiros anos en materia de igualdade no noso Concello e mesmo de loita contra a violencia machista. Consta de 6 áreas estratégicas e 11 liñas de actuación. Incorpora como novidade o punto 5 da atención ao rural para implementar medidas neste entorno. Sabemos que aínda queda moito por facer, pero non desistimos do noso compromiso para acadar unha sociedade máis xusta e igualitaria con igualdade de oportunidades para todas as persoas, independentemente do seu sexo ou condición. Ana, tes a palabra? Manuel? Carlos? Nada, deixar constancia un coñecemento informal que teño do bo traballo que están a facer os servicios sociais en moitos ámbitos, tanto a psicóloga como o resto do persoal, e desde logo apoiar esa iniciativa porque que estiven a ler reflexa perfectamente traballos que se están a facer. Entón, que sigan nesa liña. Gracias, Carlos. E Rafa? Nada, ninguna intervención. Ben, pasamos logo votación. Votos a favor? Unanimidade. Siguiente punto. Expediente número 939/2018, conta xeral do exercicio 2017. A Conta Xeral do exercicio 2017 foi informada favorablemente na Comisión Especial de Contas. Posteriormente publicouse no BOP e someteuse á exposición pública ata o 15 de outubro, non recibindo ningunha alegación. Hoxe traes ao pleno para rematar o expediente dar cumprimento do artigo 212 do Real Decreto 2/2004 da Lei Reguladora de Facendas Locais. A modo de síntese, destacar o saldo da conta de resultados económico-patrimonial no exercicio 2017, pode manifesto un aforro de 1.328.853,29 euros e o remanente de tesourería total do 2017 de 1.462.851,60 euros, que reflicte a solvencia económica do Concello. Nada máis. Gracias, Ángel. E Ana? Manuel? Carlos? Voume abster, simplemente comentar, así como un comentario xeral, que ao equipo de goberno que non esquezan nunca as prioridades teñen que ir sempre por riba dos luxos. Entón que teñan iso pendente sempre, en ese sentido, pois, nada máis. Bien, gracias, Carlos. Rafa? Nada máis. Pasamos a votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Quedan 6 votos a favor e 5 abstencións. 4. Perdón. 4 abstencións. Perdón, 6 votos, non, 1, 2, 3, 4 abstencións. Como que son os casos? 6 votos a favor, 4 abstencións. Siguiente punto, expediente número 1269/2018, modificación orzamentaria, suplemento de crédito.
suprimentos de crédito. Neste expediente de modificación presupostaria temos como finalidade darlle uso aos fondos improductivos do orzamento que están sobrantes e redistribuílos entre as áreas de gasto necesitadas de maior financiación. Trátase de utilizar fondos previstos para amortizar créditos con entidades financeiras, dado que xa foi liquidada a débeda coas entidades bancarias, e distribuir 87.543,99 euros a área de gasto 2, que son actuacións de protección e promoción social, por un importe de 55.969,25, entre os que se contemplan 6.000 euros de axudas á natalidade no Concello de Ortigueira, o ascensor do asilo e outros gastos de locais sociais, luz, extintores, internet, programas de servicios sociais e servicios de asistencia a domicilio. Despois, a área de gasto número 3, que son produción de bens públicos de carácter preferente, por un importe de 14.231,27, entre os que está o mantemento de radiadores do centro de saúde, actividades teatrais e culturais. E despois a área de gasto número 9, que son actuacións de carácter xeral por un importe de 17.346,47, referidos a gasoil, cotas de comunidade, proxectos e outros. Ben, gracias, Ángel. Ana? Non. E Manu? Carlos? Sí, no tema das axudas á natalidade, quería facer unha pregunta, porque non sei de memoria. Hai unha ordenanza, algún tipo de regulamento que para estas axudas? Porque si hai, e se responde a criterios de progresividade, creo que se di, na renta, pois entón estou a favor. Si é pan para todos, non, porque moitas veces damos axudas á natalidade pois a mellor a familias que teñen rendas altísimas. Entón, se responde a criterios de progresividade, estaría a favor, e se non, pois votaría en contra. Ben, gracias, Carlos. E Rafa? Bueno, como nosotros tamén tenemos dudas de esas cuestiones, nos vamos a abstener y simplemente recordar, simplemente para que lo sepan los vecinos de nuestro ayuntamiento, que estas ayudas a la natalidad fueron anunciadas el 18 de enero del 2017. Ha tardado casi 2 años en poner a tramitar este reglamento de ayudas a la natalidad por valor de 6.000 euros. 2 años para una gestión. Esta es la eficacia de su gobierno, señor alcalde. Nosotros, como digo, nos abstendremos en este punto. Bien, Ángel. Sí, comentarle a Carlos, hai muchas bases redactadas e pendientes, bueno, de facer unha reunión con todos os grupos para o que distí, hacer os cambios oportunos que creamos para intentar chegar a un acordo entre todos. Pero non me respondí. O sea, hai unhas bases redactadas. Están xa redactadas? Non, hai un borrador, que é un borrador. Falta aprobación e todo Bueno, iso. pois, se nese borrador Sí, está claro. fala de progresividade, pois eu vou estar a favor. De momento estamos falando de consignar crédito. Sí, vamos. Bueno, pois, por agora estou a favor. Pero despois haberá que aprobar Consensuar. o borrador, non? Sí. Ou sea, o documento. Sí, está o borrador, sí. Ben, e alguna intervención máis? Non. Ben, pasamos a votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? 3. Sí, o resultado que 7 votos a favor, 3 abstencións. Siguiente punto, expediente número 1333/2018, solicitud de cesión do Eucaliptal, sitio nas proximidades da Praia de Morozos a favor do Concello de Ortigueira. Sí, Ángel, tes a palabra. Sí, trátase de conseguir a titularidade deste Eucaliptal a favor do Concello de Ortigueira. Para elo preséntase un plan de xestión do Eucaliptal co fin de levar a cabo unha xestión eficiente e segura do mesmo que nos permita mantelo acondicionado para evitar incendios, pragas e darlle un uso máis axeitado, recuperando este espazo para conformar un área natural de utilización polos veciños e ao mesmo tempo poder utilizar como acampada do Festival Celta, preservando así o ecosistema lunar. Entonces aí a comisión informativa tamén se levou o proxecto. Nada máis. Ben, gracias, Ángel. Ana? Manu? Eu creo que é algo positivo, creo que xa tempo que debería estar feito, creo que é un proxecto que, se non me equivoco, xa estaba feito ou mirado polo anterior goberno.
Eu creo que non. Sí. Pues eu creo que sí, señor A alcalde. cesión non estaba... A cesión no, pero o proyecto sí, que está mirado, pero bueno, Ahora aquí. creo que é algo positivo. Vale, moi ben. Carlos? Nada, era máis fermosa unha carballeira, pero temos un eucaliptado, vou estar a favor. Non dá tempo a cortar e replantar. Vale, gracias. Rafa? Sí, estamos a favor porque, como dice Manuel, esto ya viene de la época en que era yo alcalde. Lo único que nos gustaría que nos aclararan es cómo van a gestionar los eucaliptos. Es decir, la cesión incluye, digamos, para así entenderlo, que la gestión directa de todas las plantaciones allí existentes. Correcto. Sí. De acuerdo. Ángel, algún tema máis? No. Pasamos a votación. Votos a favor? Siguiente punto, expediente número 1340/2018, modificación da base 33 das bases de execución do orzamento. Trátase de dar o derradeiro paso que foi exixido pola intervención do Concello para poder incorporar ás Pormor 20.000 euros e ao Clube de Fútbol 5.000 euros, os 25.000 euros que estaban retidos na Fundación Ortegalia. Así, hoxe, propónse que na base que detalla o desglose das subvencións se recolla incremento das cuantías existentes para as Promor e o Clube de Fútbol. Deste xeito, quedaría as Promor con 30.000 euros e o Clube de Fútbol con 20.000, de tal maneira que unha vez pase a exposición pública xa poderán ser utilizados. Xa sabíamos que o proceso iniciado era longo e farragoso, pero afortunadamente hoxe remata o último dos pasos que se tiveron que dar. Así, no mes de abril se modificaron en pleno as bases de execución do orzamento para liberar os fondos da Fundación. No mes de xullo se fixo unha modificación de crédito para consignar 20.000 euros máis para as Promor, que houve que someter a exposición pública. O 21 de setembro foi a aprobación definitiva tras a publicación, e o 8 de outubro se acordou por decreto o incremento de 5.000 euros ao fútbol. E agora, día 22 de outubro, se modifican as partidas das subvencións. Ben, gracias, Ángel. E Ana? Vale. Carlos? Nada, vou estar a favor, simplemente lembrarlle ao Concelleiro de Deportes a necesidade de fomentar o deporte femenino, como en Ortigueira pois o que máis temos é fútbol, e como non podemos obrigar a ningún club que xa bastante fan con ese traballo voluntario, non podemos obrigalos a facer un equipo femenino, pois facer unha actividade de promoción e máis, pois se é necesario, dentro do plan de escolas deportivas, facer algún tipo de colaboración co Club de Fútbol para intentar que en Ortigueira haxa máis rapazas facendo deporte. Ben, xa faláramos noutra ocasión. Gracias, Carlos. Rafa? Sí, por supuesto que vamos a estar de acuerdo, porque hay que recordar que esta es una proposición que hice yo, ya no me acuerdo cuántos años hace, y que ustedes en el pleno en que yo lo propuse dijeron que no se podía hacer. Ya ve, señor alcalde, como queriendo las cosas se consiguen. La única diferencia es que si me hubiera hecho caso aquel día, Aspromor hubiera cobrado hace 2 años estas cantidades, y no, pues eso, 2 años después, que han tenido que convivir con menos cantidad a pesar de las dificultades que tienen. Una cuestión más que necesitaría que nos aclararan. Es difícil de entender que estamos hablando de 2 entidades como Aspromor y el Club de Fútbol, y con Aspromor siga sin firmarse el convenio y con el Club de Fútbol ya esté firmado. Es decir, a pesar de que los trámites se estaban haciendo, usted hace, si no recuerdo mal, hace 2 meses o 3 meses, hablo de memoria, firmó un convenio con el Club de Fútbol por valor de 15.000 euros. Y sin embargo no lo firmó con Aspromor. Es difícil de entender que le dé prioridad al Club de Fútbol, y a mí me encanta el fútbol, que no a Aspromor. Pero la pregunta, a pesar de esta, digamos, absoluta cuestión muy difícil de entender, es ¿cómo van a firmar ahora con el Club de Fútbol los 5.000 restantes, si ya hay un convenio firmado? ¿Cómo van a hacer para darle los 5.000 que hoy van a quedar aprobados en pleno? ¿Alguien lo sabe?
Porque yo no. ¿Alguien me lo puede explicar? Nos lo dirá la intervención municipal, señor Girón. Es que nos lo tiene que decir. Cómo tenemos que hacer esas cosas. Perdón, señor alcalde. Este es el pleno del Sí, ayuntamiento. claro, ya se lo digo, ya le estoy respondiendo. Pero ¿cuándo nos lo va a explicar a los vecinos? Pues ya se lo expliqué. ¿Cuándo? Le estoy respondiendo. ¿Algún tema? Bueno, volverá el tema sin duda encima de la mesa, porque como no van a saber cómo hacerlo, si quieren se lo explico yo. ¿Vale? Vale. Nada más, ¿alguna intervención más? Ana, Manuel, Carlos. Pasamos a votación. ¿Votos a favor? Siguiente punto. O expediente número 1203/2017, desaceptación das vivendas destinadas aos docentes do C. José María Laje. Ponse ao pleno a desaceptación dos inmobles de dominio público destinados a vivendas do centro educativo por mor de atoparse nunha situación ruinosa e de grave deterioro que incumpre os requisitos mínimos de habitabilidade. Por elo, considérase que este espazo podría ser liberado e utilizado para xenerar esta ampla zona urbana co fin de crear unha praza pública e condicionar e ordenar o fluxo de vehículos en condicións de seguridade viaria nunha zona na que confluen varios servicios, como son o CEIP, o Polideportivo, a Escola de Música, bueno, confiamos no apoio de todos os membros da corporación para a desafección destes inmobles cualificados como edificios públicos escolares para cualificalos como ben patrimonial, dado o interese que ten esta decisión que require da maioría absoluta do pleno. Sí, bueno, ao final debo aclarar algo. Ana, Bueno, isto creo que foi unha promesa electoral, como todo o que fai tarde, mal e arrastro, leva 3 anos e medios perdidos. Se puido estar desafectada, e isto se puido traer a pleno hai moito tempo. Non sei por que tardou tanto en traelo, porque creo que é algo positivo para todo o concello. Carlos. Nada, supoño que as vivendas non están en bon estado, ainda que hai dúas que non sei se unha ou dúas, o ano pasado había dúas, agora hai unha que está habitada, e tamén supoño que falaron coas persoas que as están habitando. Eu, en principio, vexo aquí dúas opcións que non sei se se valoraron. Hai unha opción que sería transformadas en vivendas sociais, o que pasa que a mellor sale máis cara a salsa que o peixe, como se di, dado o estado no que están. E a outra é desafectadas, teño as miñas dúbidas. En principio, según o que me resposten, pois podo votar a favor ou podo absterme. Rafa? Nada. Hai un tema que é unha reunión que tuve na delegación de educación, o que se plantexaba era facer a desafectación de 2 bloques. O bloque que está no centro, digamos, hacia o colexio, e máis facer a desafectación do outro bloque que está en frente, e deixar o da parte de arriba, digamos, porque aí todavía hai unha vivienda que están residindo nela e iso. Cal é o problema? Que os 2 bloques, que digamos, está baixando a izquierda, están os 2 dentro da mesma referencia catastral. Entón, en unha sola parcela, temos que facer a desafectación de todo. Vale? De tanto da dereita como da izquierda. Ese é o cambio que pode haber con respecto ao que se informou na comisión informativa e tamén o que falamos en Coruña. Vale? Bueno, nada máis. Sí, señor alcalde. Sí. Vamos a ver. Estuvimos en una comisión el otro día, yo le pregunté específicamente eso, la reunión fuera antes de tal, y no nos dijo eso. Ahora viene aquí y nos dice otra cuestión. Se lo estoy aclarando ahora mismo. Sí, pero hombre, para eso son las comisiones, para aclarar esas cuestiones. Exactamente. Y se la pregunté específicamente. Bien, pues disculpe, señor Girón, pero se lo estoy aclarando ahora que tiene que ser así por ese motivo. Pues entonces nos tendremos que abstener, señor. Vale. Pasamos entonces a votación. Votos a favor. Perdón, señor alcalde, unha cuestión. Falouse coas persoas que están residindo, hai algún tipo de impedimento? No, en principio no, pero bueno, hai que respetar o seu uso de vivienda e o seu domicilio ahora mismo, entonces temos que ter esa sensibilidad con eles. Pasamos a votación, entonces. Sí, Ana. Pero fazer unha pregunta. Sí. Se agora desafectamos os 3 bloques de viviendas,
tamén lle poden exigir que donde están vivindo que o arregle. Entonces, nese momento, tense que facer cargo o Concello. Bueno, pero de todas formas, bueno, eles teñen arreglada a vivienda, nosotros de todas formas a esa persona lle temos que dar alguna solución, non queríamos facer o derribo dos 3 bloques, queríamos simplemente facer o derribo de 2, cando sea o momento. O que está hacia a biblioteca e o do outro enfrente, o primeiro non. Entonces, o primeiro desafetarse, o desafetarse o outro, temos que facer cargo dos terrenos. Sí. Señor alcalde, entonces no es más lógico hacer la desafectación solo del bloque que está cercano al colegio y dejar donde está viviendo gente sin desafectar. Es solo unha vivienda. Entonces sí que é solo unha vivienda, entonces atrasamos. ¿Vale? Pero no solo una vivienda, es un bloque de 6 viviendas. No, pero ahora mismo está viviendo solo una familia en ese bloque. Están viviendo. No, hombre, pero Pero alguna yo solución digo, tendremos que... vamos a ver, la propuesta es, al lado del colegio hay un bloque, ahí no vive nadie. Sí. O sea, no tiene inconveniente ninguno. Desafectemos esa solo, que tiene otra referencia catastral, y dejemos las que están viviendo, que con hacer aquella actuación, yo creo que en el plazo de 1 año o de 2, yo creo que va a ser suficiente, y dejemos la otra referencia catastral fuera de la desafectación, hasta aclarar con los propietarios de esas viviendas cómo les va a influir que pase a ser, digamos, ya propiedad plena del ayuntamiento. Yo esa es la propuesta, entonces votaríamos a favor de esa si se desafecta solo un bloque. Si hay viviendas afectadas, nos abstendremos. Bien. Nosotros vamos a seguir con la propuesta del pleno y mira, pasamos entonces a algo más. No. Pasamos entonces votos a favor, votos en contra, abstencións. No temos nada de bien. Vale, se necesitan 7 votos para que prospere este punto. Podemos facer unha aclaración? Sí. Que, polo que sabemos, o Concello de Ortigueira ten o compromiso de mantemento das vivendas, estén desafectadas ou non. A afectación que teñen é que a xestión do tema de que estén vivindo profesores nesas vivendas o leva a educación, pero en principio, dende o principio temos o compromiso de mantemento. De feito, me imagino que por eso están en tan malas condicións, porque o Concello non se pode facer cargo nin agora nin antes. Entón, queríamos aclarar eso, por se acaso cambiaba o sentido do voto. Eu quería... Sí, Carlos. Un tema delicado, non? Con independencia de quen vai manter iso, eu entendo que no seu momento as vivendas poideron ter un sentido, pero tamén é verdade que a día de hoxe, tal e como está a economía, non? Ou profesora, independentemente das persoas que viven, que non quero entrar niso, lóxicamente, non? Un profesor ou profesora dentro da renda media que hai neste concello, pois non é unha persoa, entre aspas, desfavorecida, non? Entón, pois, sexa a educación ou sexa o concello, pois non sei hasta que punto ten sentido que unha institución pública faiga un mantemento dunhas vivendas que para nada son sociais. É dicir, que eu non coñezo, houve unha época que tanto no colexio como no instituto, pois, cando se fixeron as concentracións, pois que estes edificios se facían con vivenda. No instituto hai tempo que deixou de empregarse, que o departamento, agora ali o departamento de orientación, no colexio tampouco se está a empregar, pero, repito, independentemente de quen este vivindo, que aquí todos somos veciños, eu penso que cara ao futuro, pois é algo que non ten sentido. Tamén é certo que hai moitos anos dicíase aquilo de ganas, vives peor que un mestre de escola ou algo así, non? Ganas menos que un mestre de escola, pero non é o caso a día de hoxe, dada a renda media que pode haber neste concello. Entón, se a idea é no futuro ou ben facer vivendas sociais ou ben rehabilitar ese espazo, por eso preguntaba eu, non sei se os veciños estaban dispostos a... Eu falaba de deixar un mueble ou se
polas malas desde logo non se poden votar. No. Nin intentaríamos. Nin se intentaría. Pero claro, se vamos a desaceptar isto, para que despois teñamos que ser nós, se entendín ben, os que nos fagamos cargo dun mantemento que ata agora non está facendo educación, pois entonces eu... Pero que non é educación o que ten que facer o mantemento desas vivendas, é o Concello dende o principio, dende que se construíron. Entón, o Concello, dende os anos 70, me imagino que se terán construído, 75, pois é o, digamos, o encargado de facer o mantemento desas vivendas. O que ten educación é a xestión, é dicir, coa desafectación o único que se persigue que en vez de a xestión de papeleo, en vez de que a educación, a vai a facer o Concello. É dicir, pasa a ser un pouco o Concello que decide quen vai a vivir nesas vivendas. Quen vai a vivir nesas vivendas? Entón, poden ser vivendas que se lle deixaran a persoas que non son mestres. Vamos, despois da desafectación, sí. Que non nos ve mal ter un edificio ou ter uns pisos. Iso para min cambia todo, porque se hai unha persoa en risco de exclusión social ou que non pode acceder a unha vivenda, e se lle pode habilitar iso, ainda que as condicións non sean as óptimas, pois entón eu estou a favor. Pero despois de... Estou a favor Primeiro clarísimo. desafectamos e despois o bloque que queda, que o que digamos que está en mellor estado, pois pouco a pouco, como se vamos arreglando, e se hai necesidades, pois como a que houve esta mañá, pois temos donde meter esa xente, senón non temos, ahora mesmo non temos nada. Como non dependamos un particular, non temos donde aloxar unha persona que o necesite, ainda que sea para unha semana, non temos. Creo que non está mal de arreglarlo, ainda que sea pouco a pouco, según poidamos, e xa está. Pero todo isto non puido usted explicar na comisión informativa, Porque sin traelo así... Xa o expliquei antes, porque o tema está que ao estar as dúas parcelas, os dous edificios dentro dunha parcela catastral, o servicio técnico non permite a segregación, vale? Entón temos que facer eso, senón esperaríamos un pouquinho máis a ter unha situación mellor. A diferencia en que está, en que iremos arreglando pouco a pouco, se non podemos meternos a arreglar o edificio de golpe. Está claro que vamos a arreglar ou vamos a tirar Sí, ou sí, que no. vamos a facer. Ese arreglamos, Ana. Ese edificio proposta é arreglarlo con unha subvención, como sea, pero arreglarlo para ter unhas viviendas sociales para que non necesite, vale? Esa é a idea, non? Vale. Eu vou confiar na palabra do grupo de goberno e vou votar a favor, porque de aquí a que suceda todo iso de amañar ou non amañar poden pasar moitas cousas, entón, en principio o meu voto vai ser favorable. Usted está dicindo que vamos a arreglar. Sí, a miña intención é esa, claro. Pero non somos solos, somos unha corporación. Vale, antes de tirar usted ten que traer a pleno outra vez De tirar o que? o edificio. Legarreta vai confiar na súa palabra. Bueno, eu quero me asegurar do que usted está dicindo que vai arreglar ese edificio, que polo menos o vamos a intentar. Quero saber en tempo se o vai tirar ou se o vai arreglar. Dependendo de se o vai arreglar ou o vai tirar, a mellor a nosa posición é distinta. Vamos a ver, son tres bloques. Dous bloques, o que hai diante do colegio, derríbase para ampliar a zona. O que hai enfrente, tamén, porque está moi mal estado, os sótanos inundados de agua e o edificio costa máis arreglalo que reparalo. O que está ben, digamos, é o da parte de arriba, que é onde vive unha profesora e unha familia. Bueno, nosotros necesitamos viviendas sociales. Non temos en Ortigueira viviendas para alojar unha persona que está nunha situación complicada. Ese válenos para isto. Non son pisos de maravilla, pero restaurado e arreglado válenos perfectamente para este tema. E máis, é que temos esa necesidade. Non porque vamos a derribar se está máis ou menos ben. Quedarían 4 vivendas, non? A parte que habría que presentar un proxecto, que habría que aprobarlo en pleno e todo o tema, vamos. Sí. Pero, señor alcalde, vamos a ver. Los informes técnicos dicen que esas viviendas son habitables. Están viviendo en ellas, sí. Repito la pregunta. El informe técnico dice que esa vivienda es habitable o dice que no es habitable. ¿De qué edificio estamos hablando? Del Los primero, tres. los tres no. El primero es habitable y los otros dos no son Dice habitables. un informe técnico. Señor Girón, podemos llamar al arquitecto y le preguntamos. Es que lo que yo quiero saber. Vale. Hombre,
Yo no soy arquitecto, no soy técnico. Joder, y dale con que no es arquitecto. Y yo tampoco soy astronauta, pero yo vengo al pleno y los vecinos quieren saber unas preguntas y usted Bueno, quiere saber yo ya las sé, respuestas. creo que ya lo expliqué 2 veces lo mismo. Suficiente. Pero en comisión nos explica una cosa, ahora aquí viene otra y explica otra contraria. No sabemos si ha hablado con las familias que allí viven. Yo sin hablar con esas familias, desde luego, mi voto no tiene Pero estamos voto. hablando de una desafectación, es decir, de un trámite. Ya sé yo sé de qué estamos hablando. Pues ya está. Sí, me parece que no sabéis de qué estamos estáis hablando hablando de sois liquidar vosotros, las viviendas Vanessa. y de absolutamente Vale, nada. ya está. Vamos a pasar al siguiente punto, la votación ya está. Y este punto pues lo llevaremos a otro pleno o como sea. Siguiente punto. Delegación, expediente número 544/2017, Delegación de Competencias Tributarias da Deputación Provincial. Temos este punto unha vez máis ao pleno, porque hoxe en día non é posible cumprir axeitadamente o servicio de recadación no Concello de Ortigueira por falta de efectivos humanos suficientes, dado que a mesma persoa leva a tarefa de nóminas, pagaduría, tesourería, cobros e todo elo, a pesar do esforzo feito por parte do personal municipal en acudir a formación para actualizar os seus coñecementos en materia tributaria e do esforzo realizado polo Concello actualizando a plataforma do programa de recadación. Certamente, neste momento temos moitas dificultades para conseguir os ingresos previstos, o que produce, por un lado, un desequilibrio nas contas e, por outro, un agravio comparativo fronte aos veciños e veciñas que se cumpren coas obrigas. Por elo, e dado que a Diputación só se fai cargo da recadación anual, traemos este punto ao pleno para que no vindeiro ano poidamos ter listo este asunto de interese xeral para o Concello. Como saben, arrastramos un problema de legalidade xa de gobernos anteriores e advertido moitas veces pola intervención e por secretaría, por terse prorrogado tácitamente o contrato de servizos externos de recadación que non era posible solventar. E agora transcurrido xa un tempo dende a finalización de dito contrato e vende a imposibilidade material de facer ese servizo con medios propios, propomos que se acorde delegar na Diputación ata que se poida contar con máis medios humanos no Concello e toda vez que esta delegación de competencias pode ser recuperada cando se estime. Gracias, Ángel. Vamos. Bueno, o meu voto vai ser en contra, porque nós tivemos unha reunión, usted quedou, usted e máis todos, porque estábamos todos ali, quedamos nunha cousa en deixarlle acabar o contrato e despois pasalo á Diputación, que creo que non me equivoco, se usted cumplira ca súa palabra, xa tiña acabado o contrato, xa podíamos pasalo á Diputación. Pero de todas formas, o que acordamos entre todos, e creo que o falamos ali e que todos estivamos de acordo, o que o incumpleu foi usted, non fomos os demás. Entonces, é outra cousa, onde nos vai a tesorera? Xa non temos tesorera. Manuel. Bueno, vamos a ver, eu desde o primeiro momento non coincido co que está dicindo Ana, porque eu desde o primeiro momento dixen que debía ser o Concello o que recaudara directamente, porque nun Concello pequeno como este, pois non ten sentido delegar nada. Canta máis xente haxa traballando aquí, moito mellor. Polo que me comentaron o outro día, despois da comisión, que volvín preguntar, díxoseme que a día de hoxe, coa situación actual do Concello e coa situación legislativa, que era imposible contratar a ese persoal que se encargaría da recaudación. Polo tanto, por facilitar que esa recaudación se poida levar adiante, pois vou estar a favor de delegar na Diputación, iso sí, que deixando claro que conste en acta que tan pronto como sexa posible que o Concello poida asumida, que se recupere esa xestión directa para o Concello. Nada máis. Gracias, Carlos. Rafa. Sí, señor Legarreta, después quiere que no le digan que es el socio del gobierno. Pues con estos cambios de criterio que usted tiene, no le va a quedar más que escucharlo. Mire, yo solo recordar este tema ya es la tercera, cuarta, quinta o sexta vez que viene a tema. Simplemente recordar cómo fue. Una persona que estaba contratada por este ayuntamiento, que llevaba cerca de 40 años contratada, le quedaban 6 meses de contrato, se llegó a un acuerdo donde estaban presentes todos los grupos políticos, el alcalde
los funcionarios del ayuntamiento, y al señor alcalde la semana siguiente coge y le manda una carta de despido al señor Ricardo Fer. Estos son los hechos. Nuestro voto es en contra. Ángel. Nada, recordarle que sí, efectivamente estaba contratado de forma ilegal, como advirtieron todos os informes de intervención. Ilegal. Bien, señor Girón, por favor. Xa non, xa non. Eu por alusións ao señor Xirón, é dicir, eu penso que cando estamos representando a unha institución ou cando estamos representando a un grupo de veciños, temos que deixar un pouco de lado o sentimentalismo. É dicir, eu fun veciño toda a vida cando vivía na casa dos meus pais, de Ricardo e de toda a súa familia. Pero eu entendo, eu e todos que estamos aquí, nos debemos ao interés xeral, e hai uns informes da señora interventora que dicían, desde hai moito tempo, que estábamos facendo as cousas mal. De tesorería. Entón, eu en ningún momento falei de prorrogar ese contrato, eu falei desde o primeiro momento de non delegalo na Diputación, e agora, porque se me está asegurando de que é imposible que o Concello contrate ao persoal necesario para facer iso, e que hai un risco de que non se ingrese todo o que se debía ingresar, é dicir, que toda aquela parte que nosotros teríamos esa porcentaxe que a Depuración se quedaría, que a vamos a perder por non poder recaudar do xeito debido, pois votarei a favor de que se delegue esa competencia, pero sempre que haxe un compromiso de que no futuro, tan pronto sexa posible, que esa competencia volva a recaer no Concello, como están facéndose noutros concellos non moito máis grandes que este. É simplemente solicitar. No seu momento solicita, se somos capaces de facelo no Concello, pois podemos volver a facer. Simplemente quero aclarar que en esa reunión a nosa intención era boa. A nosa intención era que esa persona se jubilara aquí leva moito tempo. Non era persoal do Concello, nin era traballador do Concello, era unha persona autónoma. Era un autónomo que facía ese servicio durante moitos anos, que según os informes que nos presenta a tesorera titular da plaza, nosotros non podemos ter esa persona facendo esa recaudación porque era unha contratación ilegal. E simplemente o que se fixo e o que fixen en este ayuntamento foi acatar o informe de tesorería municipal, o cal non nos podemos negar. Está aí, pode ver quen queira, pode ver a situación ilegal e desde cando era ilegal, e eu non vou manter unha situación ilegal neste Concello. Nada máis. Despois, o tema de Ana, preguntabas por o tema da tesorera. A tesorera titular ten unha plaza en Santiago de servicios especiales. A súa plaza está aquí no Concello, pero solicitou ese cambio e nosotros temos que darle porque así a lei a ampara, non? E despois solicitamos outra tesorera interina mentras ela está en Santiago, pero de momento non veo claro, senón xa estaría aquí. A nosa intención sempre é ter os postos todos cobertos e obedecer o que nos dicen os técnicos. Nada máis, pasamos a votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Vale, non prospera. Siguiente punto. Expediente número 1412/2018, recoñecemento extrajudicial de crédito número 2/2018. Ángel. Bueno, este punto ven fora do orden do día do pleno porque, bueno, o expediente non puido estar rematado na súa totalidade para leválo á comisión informativa. Si ben, como saben, ao acabar a comisión se lles informou da vontade do goberno de traerlo ao pleno con fin de axilizar o pago aos provedores. Este expediente foi iniciado pola anterior interventora, non puido finalizarse hasta agora, e dado que a intervención estáse acometendo un procedimento de expurgación de facturas que non resulta doado. Trátanse de 6 facturas de mantemento do mandato anterior referidas no ano 2015 por un monto de 6.214,98 euros, outro montante por valor de 5.203 por o servizo de actos xurídicos realizados en defensa do Concello no ano 2014-2015, que non superou enviar pola plataforma ata este ano,
E outro grupo de facturas que corresponden a suministros de electricidade por un monte de 11.996 euros que houve que retroceder porque viñan duplicadas. Entón, en algún caso, é que agora se incorporaron no 2018. Ben, gracias Ángel. E Ana, tes a palabra. Sí, non. Perdón. Este é un punto que temos que votar a inclusión na orden do día do xe do pleno. Votos a favor da inclusión? Votos en contra? Abstencións? 3. Abstencións 4. Vale. Prospera a inclusión. Ana, tes a palabra? No. Manuel? O meu voto vai ser en contra. Eu creo que xa é máis do mismo, estamos sempre igual. Xa levamos advertido en plenos anteriores e sigue con reconocimientos extrajudiciales. O meu voto vai ser en contra. Carlos? A ver, aquí, polo que eu entendín, hai facturas que son da etapa do goberno anterior, non habendo ninguna factura que non este debidamente visada polos servizos do Concello, entendendo que, bueno, as compañías eléctricas que non me dan ninguna pena, non? Pero que outros proveedores sí que me poden dar, ou que sí que os podemos perxudicar, independentemente de quen estea gobernando, e por moito que diga o señor Xirón, eu penso que o razonable é que as persoas que prestaron os servizos, algúns deles na súa etapa de goberno, que cobren. Por lo tanto, podemos criticar ao señor alcalde porque non fai os orzamentos, pero a xente ten que cobrar. Entón, unha cousa é que se lle diga ao señor alcalde que faiga mellor as cousas, e outra deixar castigar aos veciños. Eu podo castigar ao señor alcalde, pero non vou castigar a estes proveedores. Por tanto, o meu voto vai ser favorable. E gracias, Carlos. Rafa? Sí. La cuestión es que estos reconocimientos extrajudiciales tienen fácil solución. Lo que pasa es que el señor alcalde se niega a aplicarlos desde hace 2 años. ¿Qué es un reconocimiento extrajudicial de crédito? Muy rápidamente. Uno hace un presupuesto y al final del año hay algunas partidas que se agotan, el ayuntamiento tiene que seguir funcionando, llegan esas facturas y se llevan a un reconocimiento extrajudicial de crédito para pagarlas. Así de sencillo. ¿Qué ocurre? Que aquí no se hacen presupuestos. Entonces, claro, empezamos a hacer gastos y gastos y gastos fuera de un presupuesto que tendría que estar ya debatiéndose a estas alturas aquí, pero el equipo de gobierno se pretende pasar los 4 años de esta legislatura que ya toca a su fin, pues con un presupuesto, sin hacerlo, teniendo en cuenta otra cuestión, que son importantes. Al prorrogar los presupuestos, y estamos con los presupuestos prorrogados, el capítulo de inversiones, como ustedes saben o deberían de saber, pasa a 0. No hay inversiones municipales con dinero municipal. Podemos tener una tesorería estupenda, podemos tener los remanentes que queramos. Si no hacemos presupuestos nuevos, el capítulo de inversiones pasa a 0. Son conscientes de ello, ¿no? Les recuerdo, y si corríjanme si me equivoco, que en los presupuestos que aprobaron, los únicos que aprobaron, insisto, en los 4 años, había una inversión de 40.000 euros para arreglar la biblioteca. Ni siquiera se ejecutó. Y ahora no la pueden ejecutar. Estas facturas elaboran un presupuesto, las incluyen y se pagan. Y no metan a la oposición en debates de que si esto no sé qué, esto no sé cuánto, esto no sé cuánto, y a los vecinos, que no se quedan con la copla. Tiene solución. Ustedes no la quieren aplicar. Quieren meterla por digamos, por atrás. No, hagan los presupuestos, presenten unos presupuestos, estas facturas las incorporan, las pagan y asunto arreglado. Es sencillo. Por lo tanto, nuestro voto, ya lo saben, va a ser en contra. Ángel. Nada, simplemente comentarle un pouco ao señor Girón que efectivamente o reconhecemento extrajudicial de crédito é unha medida perfectamente legal e o debate só lo fai usted contra si mismo, vamos. E tamén que non se faiga responsable dos gastos que xerou no seu mandato, como son estas facturas. Nada.
Entón, a pagar. Vale. Caralho, non vais a culpa a mí. Joder. Bueno, pasamos a votación. Votos a favor? Votos en contra? Vota a favor. A favor. Votos en contra? Ben, non prospera este punto. Cinco a favor, 5 en contra. X, maquiñar. Es decir, hay que repetir la votación. El fútbol lo dice. Y decidiría por votaría ser alcalde. Repetimos a votación, entonces. Votos a favor? Votos en contra? Ben. Prospera co voto de calidad. Ben. Siguiente, bueno, xa terminamos os puntos. Moción de urxencia. Temos tedes alguna moción? Carlos, Ramón. Non presentamos nada, non? Actividades de control. Resolucións ditadas pola alcaldía dentro da última sesión ordinaria do pleno. Tedes todas as resolucións? Sí, Carlos. Todo. Ben. E pasamos á parte de rogos e preguntas. Ángel, faz a intervención de resposta de rogos e preguntas do pleno anterior. Bueno, comenzamos cas preguntas de Ana Fofón. Preguntaba pola caseta de turismo despasante porque non se abriu este verán. Bueno, non se abriu por falta de persoal. De todas formas, non houve dificultade na información, dado que se cubre perfectamente con a entrada de Ortigueira, máis cada entrada en Loio. Cubreuse perfectamente este servicio. Despois, cando vai estar a depuradora, xa saliu nas noticias que a depuradora despasante xa está adjudicada, e mesmo asinado o contrato coa empresa adjudicataria o día 7 de outubro, e o prazo de execución son de 6 meses. Bueno, estamos moi contentos, igual que vostedes, de que finalmente se pode resolver os problemas da depuradora despasante. Bueno, este equipo de goberno fixo un gran esforzo, e mesmo o personal municipal, para sacar adiante esta actuación cun proceso dificultoso e cheo de atrancos por la situación de irregularidades da propia depuradora. Despois preguntaban tamén cando cobrará a Asociación de Céltigos a subvención. Hai un expediente en marcha pendente de que se respondan os requerimentos de justificación presentada. O coro despasante tamén, bueno, vai asinar e tramitar a subvención. Despois preguntaba tamén pola beira rúa do Centro de Saúde despasante. Está toda desfeita, non hai un sinal que se iba a aparcar para que poida estar estacionada a ambulancia. Preguntaba se iba a resolver isto. As beira rúa son da Deputación, xa fixemos a solicitude de arranxo, e a sinal horizontal xa está posto. Despois preguntaba Isabel Rego, se non está aquí, explique como foi a adjudicación da cantina do 2017. Bueno, xa se dixo con anterioridade no outro pleno que a encargada de contratar a cantina por a Asociación de Comerciantes, ACO. Despois preguntaba tamén polo tema do call center. O asunto do call center está nos seus cauces e trámites correspondentes ao momento no que nos ocupa. Despois, cando se vai dar información da estrada de Loiva do proxecto da Deputación, precisamente os días 16 e 18 de outubro no Centro Social acudiron os técnicos da Deputación para asinar cos propietarios afectados as actas previas de ocupación. Entendo que as persoas interesadas puderon facer as consultas oportunas. Preguntaba tamén polo libro de Xulio Villarino. Bueno, xa foi tratado e aprobado na Comisión de Publicacións da Deputación, simplemente está á espera de imprimirse dado o traballo pendente da imprenta. Despois, que nos pode dicir da licencia de taxi de minusválidos? O Concello de Ortigueira dispón dun ratio de taxis por habitante superior a que lle corresponde por poboación. Segundo a nova normativa autonómica do mes de outubro, Ortigueira debe contar cunha praza de taxi adaptada, e dado que un taxista adquiriu unha praza de taxi por transmisión dun antigo título, e que dito taxista decideu adquirir un taxi adaptado, resulta que neste ínter xa cumprimos todas as ratas. Fixeron a reclamación á empresa que realizou o proxecto da primeira depuradora. Non se pode facer ningún tipo de reclamación porque a empresa fixo o proxecto de xeito acorde á documentación facilitada polo Concello. Despois fixeron reclamación á empresa que ia facer o plan xeral de ordenación. A empresa era unha UTE que padeceu unha serie de dificultades por mor da crise está disolta. Agora estás estudando o proceso de evaluación e posibilidade de incautar a fianza. Despois, que van facer coa ordenanza dos caixeiros automáticos. Se informou en outra ocasión que esta ordenanza require unha modificación que englobe outros aspectos que están pendentes de adecuación e abordaránse no seu debido tempo.
que pasa co saneamento do río Valeo. Neste intre falta un propietario que estamos tratando de localizar. Cando teñamos a cesión de todos, pasará esa información a Augas de Galiza para que proceda a executar dita actuación. Despois, que pasa coa ordenanza dos inmobles en desuso? Temos un borrador, como xa se sabe, pero antes é preciso facer o catálogo de inmobles, estamos escasos de persoal tamén. Despois, que pasa coa ordenanza que regula os excrementos dos animais? A nosa intención é facer unha ordenanza pero integral. Neste momento temos, a verdade, que outras prioridades abordarase ao seu debido tempo. Pois cando vai poñer en funcionamento o control horario? O control horario preséntase como unha cuestión máis complexa do que parecía nun principio. O sea, dado que temos bastante persoal fora da casa do Concello, non queremos implantar unha medida que non sexa equitativa para todo o persoal. Entonces farase cando resolvamos estas cuestións. Despois, preguntaba tamén en que fase está o proxecto do Xeoparque. Isto, Vanessa, sabe? Sí, bueno, máis ou menos vos a explicar un pouco o que se leva feito e o punto no que está. En xaneiro de 2018, o Pleno da Deputación aprobou o convenio polo que se establecen as bases de cooperación entre a Deputación e os concellos, que serían Cariño, Cedeira, Cervido, Moeche, Ortigueira, San Sadurniño e Valdoviño. Coa aprobación deste convenio, formalizouse a creación dunha comunidade intermunicipal de servicios públicos consorciados entre os devanditos concellos. Trátase dun espacio virtual de cooperación para permitir a xestión compartida do proxecto do Xeoparque. Bueno, hai que dicir que a xestión compartida do Xeoparque estará impulsada e dirixida polo órgano colexiado, que se denominará Consello de Dirección, e que realizará a función de seguimento deste convenio e dos acordos que se adopten. Dito órgano está formado por representantes de todas as entidades partícipes, 2 de cada concello e 2 de deputación. A presidencia deste órgano recae na actualidade no Concello de Cerdido, por ser o concello de menor poboación, tal como se recolle no convenio. Vai a ser rotativa, o sea, rotatoria a presidencia. O Consello reuniuse en 2 ocasións, o 10 de abril para constituirse, para tomar coñecemento do prego de prescripcións para a contratación do plan director, o 18 de xuño para aprobar o informe de Deputación sobre as actuacións, a ratificación do cambio de nome para a comunidade intermunicipal, que se vai a chamar, bueno, pasou de chamarse Xeoparque de Ortegal a Xeoparque de Cabo Ortegal, porque a nivel científico o obxecto do Xeoparque é esa zona concreta. A proposta de creación dunha asociación entre os concellos que conforman o Xeoparque, unha comunicación da petición de 3 orzamentos para o deseño do logo e da imaxe corporativa do Xeoparque, a revisión dos pregos do plan director para modificacións e aclaracións, bueno, a aclaración sobre a contratación en 2 expedientes diferentes. Por un lado vai o plan director e por outro lado vai a ir persoal para a súa xestión, porque entendemos que é unha forma de poder gestionala máis adecuadamente, e a petición de proposta de sinalización de proxectos de sinalización polo territorio do Xeoparque. Do 18 ao 21 de maio, o Consello de Dirección recibiu a visita do xeólogo Asier Hilario Orús, que fixo unha preevaluación, bueno, é avaliador de xeoparques, fixo unha preevaluación e un análisis xeolóxico do territorio de Cabo Ortegal de cara a unha futura presentación da candidatura de xeoparque. O Consello de Diputación tamén fixo visitas a diferentes xeoparques, Villuercas, Costa Vasca, Cataluña Central e Sobrarbe. E no mes de setembro foi adxudicado pola Deputación o contrato de deseño do logo e a imaxe corporativa do proxecto de Xeoparque de Cabo Ortegal, sendo xa este distribuído nos concellos para a súa difusión. E neste momento está en marcha a contratación da dirección científica. Unha vez contratado, o seguinte paso a realizar sería a elaboración do plan estratégico, e nese momento no que se encontra. Bueno, preguntaba tamén Carlos Rodríguez de Garreta por que se lle está pagando o seguro a unha embarcación Zodiac que non sabía se saiu ao mar este ano. Bueno, contrastouse con tesorería, non se pagou este ano, non sei. Despois pregunta tamén por unha pista da Deputación que vai de Couzadoiro a dirección a Cotos de Besos, quedara mal asfaltada,
pero logo, bueno, faltouse con motivo da volta ciclista. Gustaríame saber se foi a mesma empresa que corrixeu ese mal asfalto, se se pagou de novo. Consultámoslo ca Diputación, era unha pista competencia deles, direille que dito asfaltado fixo a mesma empresa mantemento, corrixindo as deficiencias da primeira actuación, e, por tanto, bueno, non se pagou 2 veces como é natural por parte da Diputación. Despois, rogo unha pregunta, tiña a Praza de San Antonio, os veciños de Despasante, gustaríalles que pasara a chamarse o nome original de Praza do Pedregal, que aparecen todas as paradas, as rutas de autobuses escolares, como foi coñecida sempre. Se preguntaba se teñen pensado amañar isto. Os cambios dos nomes teñen un regulamento específico que ten que acordarse en pleno, ou ben a instancia da corporación, ou ben a petición dos veciños. Parécenos que sería bo que os propios veciños acordasen esta modificación previamente a súa tramitación no pleno. Pois preguntaba Carmen García, pregunta se vai recoller a comida sobrante do comedor escolar, repartila a xente necesitada. Existen dificultades por mor de garantir as condicións de salubridade e responsabilidades que se derivan diso. O Concello non dispone neste momento de medios materiais e humanos que poidan facer esta tarefa con garantías. Preguntaba Monse Hernández, pedía aclaracións da factura do decreto 2018/532 de 2 xornadas de asistencia técnica realizadas polo consultor Fernando do Pazo días 19 e 20 de xaneiro de 2018. A factura que fai referencia se corresponde co programa de formación en materia de recadación que houve que facer para atender a nova tarefa de recadación. Despois pedía aclaración das facturas do decreto 2018/361, que era unha factura de Vázquez de las Heras que foi para preparar en xaneiro material de comunicación de Fitur, e a factura da empresa Empatía se corresponde coa difusión e comunicación do festival. A outra factura corresponde ao Gabinete de Comunicación do Concello. Depois pedía aclaración sobre a asignacións aos grupos políticos. A asignación aos grupos políticos está publicada no portal de transparencia, onde se recolle o acordo, indica que os grupos municipais teñen unha asignación fixa de 1.200 euros e unha cantidade de 300 euros anuais por cada concelleiro, 25 euros ao mes por cada concelleiro. Estas asignacións non se fan de oficio nin poden contemplarse adiantos das mesmas, pola contra deberán ser solicitadas aportando a xustificación acreditativa dos gastos que foron realizados e efectivamente pagados. Posteriormente poderán ser aboadas por transferencia bancaria tras a fiscalización favorable da intervención municipal. E, bueno, como da súa pregunta se deducía o interese sobre a asignación recibida polo Grupo Municipal Socialista, e para que non haxe ninguna dúda, direille que o Grupo Municipal Socialista no mes de xaneiro de 2018 recibiu 1.455,73 euros correspondentes aos gastos que foron fiscalizados e aceptados pola intervención referidos ao ano 2016, por tanto, 2 anos de retraso. Despois, no mes de abril de 2018 se recibiron 1.573 correspondentes á primeira xustificación de gastos do ano 2017, e en agosto de 2018 se recibiron 957 correspondentes á segunda xustificación do ano 2017. Por tanto, do ano 2017 se xustificaron e recibiron 2.530 euros, é dicir, 1.200 euros fixos e 1.330 polos concelleiros que integraron o Grupo Municipal Socialista, neste caso, un ano de retraso. Todo elo, unha vez que a intervención fixo prorrateo correspondente ao número de concelleiros que tivo o Grupo Municipal Socialista no 2017, 7 concelleiros dende xaneiro ata o 23 de febreiro e 4 concelleiros nos restantes meses. Finalmente, no mes de outubro de 2018 se recibiron 1.258,40 euros que se corresponde coa primeira xustificación do ano 2018, e temos pendente de xustificar o resto dos gastos ata cubrir os 2.400 euros que lle corresponden ao Grupo Municipal Socialista do ano 2018. Despois preguntaba o señor Girón, pregunta por que non se fixo nada cos socorristas. Bueno, direille que vostede fai unha pregunta capciosa afirmando que non se fixo nada para dispor de socorristas. Por ello manifesto o esforzo que fixo o goberno para dispor do servicio de socorrismo nas súas praias. Como sabe, hai unha gran escasez de profesionais que ven motivada pola alta exixencia da propia Xunta de Galicia nos currículos de formación dos profesionais, difícil de resolver mentras haxa tanta temporalidade nestes postos, de forma que a mocidade, unha vez que vai cumprindo anos, procura buscar traballos máis estables e de maior rendemento. E que fixo este goberno? Pois traballar en todas as liñas posibles para dispor do servicio nas condicións de seguridade xurídica e de garantías de calidade. Así,
Primeiro concorremos e conseguimos fondos de outra administración para financiar a contratación de socorristas. Nos concederon 6. As probas de selección só se presentou unha persoa, que non pudemos contratar porque unha soa persoa non pode facerse cargo do servizo. Logo dotamos de crédito a partida de contratación de persoal de socorrismo para poder ofertar o servizo a unha empresa especializada co obxecto de conseguir 13 socorristas e cubrir 2 praias, pero non foi posible acadar efectivos que quixeran vir a Ortigueira. Despois, finalmente, tentamos poñer en marcha un servizo de Zodiac apoiado por algún auxiliar de enfermería coa titulación en primeiros auxilios. Só se consigue un patrón de Zodiac, pero non o persoal da Xunta. Por tanto, fixemos todo o posible. E para rematar, direille que no curto prazo, medio prazo, oficiaremos unha liña de convenios entre as administracións que permitan estabilizar o servizo e garantir os efectivos, sen que sexa unha carga tan grande para os concellos. Pois preguntaba cando vai contratar a auditoría. De momento, non é posible contratala ata dispor das prescripcións técnicas de intervención. Lamentablemente, a contiosa tarefa de intervención municipal impideulle dispor de tempo para establecer estes requerimentos. Lóxicamente, non podemos restarlle tempo e dificultar aínda máis a actividade municipal saturada de traballo con graves déficit de persoal. En todo caso, comparto o razonamento que vostede mesmo ten feito neste pleno, que non hai mellor auditoría que as urnas. Sen acritude, con todo o respeto, permítame dicirlle que a vostede xa auditaron os veciños e veciñas. Despois pregunta polas instalacións abandonadas da Praia de Morozos. As instalacións de Praia de Morozos foron repostas totalmente en perfectas condicións de uso, duchas, baños, pasarela de minusválidos. Despois vai poñer en marcha o control horario, xa foi respostada as preguntas de Isabel Rego. Despois preguntaba por que se gastaron 1.334 euros nun billete de avión para ir a Madrid a presentar a Carlos Núñez sin estar seguro de que se podía contratar. Outra pregunta capciosa, pois dese viaxe de que fala non foi a presentar a Carlos Núñez. Non tente terxiversar a realidade, o alcalde, igual que outros nos que antecederon, foi a Fitur a presentar o cartel do Festival Celta e claro está a programación prevista deste ano, tal como tiñamos acordado cos artistas. Lamentablemente, de con posterioridade non foi posible compartir o requerimento do seu representante, de Carlos Núñez, cousa que xa foi explicada. Despois pregunta pola adjudicación dos lotes 1 e 4 de servizos relacionados co festival. Como sabía esa empresa que iba a ser adjudicataria? Permítame dicirlle que nesta ocasión vostede xa se supera, porque xa non fai unha pregunta capciosa, senón que quere entra na senda da difamación política. Mire brevemente e farei un relatorio do acontecido. 29 de xuño houve unha mesa de contratación cunha apertura e cualificación da oferta para escenarios. Só se presentou unha empresa, que por certo tiña experiencia sobrada neste tipo de tarefas. A proposta da mesa foi que se adjudicara a dita empresa, visto que cumpría todos os requerimentos. O día 4 de xullo se fixo a acta de dita mesa e con posterioridade se fixo o decreto que se retrasou uns días por causas administrativas. Dado que o festival empezaba o día 12 de xullo, a empresa empezou a montar o día 9 para dispor de tempo necesario para esa tarefa. Por tanto, este tranquilo porque non se produciu ningún fraude nin prexuicio a ninguna outra empresa. Se seguiu o procedimento ordinario de contratación e resultou que só se presentou unha empresa que foi seleccionada previamente pola mesa de contratación. Despois, preguntaba tamén está aprobado en pleno que ao Clube de Fútbol de Ortigueira se aumentará a subvención do Concello en 5.000 euros, como van facer, se generarán outro convenio, xa se falou no punto anterior do pleno. Supoño, unha vez que se publique este acordo, o remate do proceso, todo apunta que máis doade facer unha adenda ao convenio. Nada máis. E gracias, Ángel. Pasamos a parte de as preguntas. Ana? Sí, quería primeiro recordarlle unhas cuantas cousas. Falando da auditoría, a verdad é que igual se a Rafa o auditou o pueblo ou non auditou o pueblo. A auditoría prometímola en campaña electoral, era unha das súas promesas electorales, así que o de Rafa queda aparte. É unha promesa electoral que tiña que cumplir, porque era das primeiras cousas que iba a facer así que chegara ao Concello, pero non lle debe gustar o que hai dentro que non quere contar. A caseta despasante estuvo aberta co mesmo personal, polo que eu sei, ainda había máis persoas traballando en turismo. Este ano
que cando eu era concelleira de turismo tamén foi unha promesa electoral e máis unha en mera. Así que usted cumpla a súa promesa electoral e se non a vai cumplir, dígallo á xente e saque despasante aquela caseta se non vai ter, se non vai abrir ni a vai usar. Outra cousa que lhe quería dicir era que antes de comprar a máquina de fichar, ou como lhe queira usted chamar, primeiro de comprala hai que mirar se é viable ou non é viable, porque eu creo que iso é malversación de fondos públicos, vamos, porque agora que lle vamos facer? Tirarla no garaxe. E volvolle a dar outra volta ao que debe o Concello, a deuda, porque mira que a deuda sí que lle dá que facer, pero eu sigo entendendo o mesmo. Polo que eu vexo, usted trasladou a deuda do Concello á Diputación, supoño que é sí. Ademais, pagou uns 900.000 euros de deuda, que temos menos que cando chegamos ao goberno, pero non por voluntad propia, por obligación. Cando a Diputación nos dá o Post Plus ou o Plan Único, oblíganos a un tanto por cento a amortizar deuda. Polo tanto, a día 30/6/2018, debíamos 2 millóns de euros. Polo tanto, xa que amortizamos máis ou menos uns 900.000 euros obligados pola Diputación, cando collemos o Concello, debíamos alrededor dunhos 3 millóns de euros. Pero que usted tamén ten facturas sin contabilizar, así que máis ou menos aí estamos, o que collimos e o que usted vai deixar á hora das eleccións. O que pasa é que lle damos unhas cuantas voltas para que a xente maior pense que estamos sin deuda, pero non estamos sin deuda. Témola na Diputación e é verdad que aforramos os intereses e me parece un gran logro. Pero tamén lle quero dicir que ese trámite xo deixou empezado a súa concelleira de Economía e Facenda, cando usted a votou. E seguimos esperando por outra promesa electoral que é o copago farmacéutico. Ese vai levar a culpa a Pedro Sánchez, porque o ofreceu e non o vai facer, polo tanto, nosotros xa non vamos nin intentar. Non será porque non lle preguntamos ben veces antes de poñelo no programa electoral se era viable, pero sí que era viable. Agora quero lle facer outra pregunta. A Escola de Música, que pasou este ano cos profesores? Por que non están todos os profesores cando empeza o curso? E quería saber tamén se están todos agora. E aínda que xa o comentou Rafa, era unha pregunta que tiña aquí, como firmou o convenio co fútbol e non ten firmado con Aspromod? É que eu iso é unha cousa que non entendo. Creo que Aspromod o necesita primeiro de nada, que debe ser unha prioridade para o Concello, esteña quen esteña aquí. E usted di que ou a súa concelleira di que utilizamos a Aspromod para tal. Cal é a pregunta? Por que non ten firmado o seu convenio con Aspromod e si co fútbol? Firmado, por que lle dá prioridade ao fútbol? Quero saber canto lle debemos a Diputación, se é o que lle dixen eu, se pagamos o... E canto máis pagou a parte do que era obligatorio. Canto máis pagamos a parte do que é obligatorio. E se debemos os 2 millóns de euros. Quero que o diga claramente, non lle día máis voltas. E quero que recorde as súas promesas electorales. A mí non me vale que diga que a Rafa xa lle fixeron unha auditoría. En robos a preguntas concretas. Cal é a pregunta e nosotros lle respondemos á pregunta. No, é un recuerdo das súas promesas electorales. Pero non é un debate. Pero para que se recorde? Pois é que a mellor ten que haber algún debate. Manuel, unha pregunta. Sí, para cando pensa executar a recollida de augas do Barral, que é unha obra de 2015, o alumbrado público de Mera, que é de 2015, o Parque do Peago, que é de 2015, e sobre todo unha cousa das máis importantes, que non é menos importante que as outras, pero é as obras do asilo, que vostede é unha persona tan sentida, leva na subvención do 2017 do
da Diputación e no 2018 e sigue sin ejecutar ninguna destas obras. Para cando pensa ejecutar ditas obras? E outra pregunta é que nos gustaría que nos contestara a todos, tamén a todos os veciños, que facía o personal do Concello pintando, tapando os grafitis nunha propiedade privada. Artículo 252, señor alcalde. Serán punibles con las penas del artículo 249 o, en su caso, con las del artículo 250 los que, teniendo facultades para administrar un patrimonio ajeno, emanadas de la ley, encomendadas por su autoridad o asumidas mediante un negocio jurídico, las infrinjan excediéndose en ejercicio de las mismas y, de esa manera, causen un perjuicio al patrimonio administrativo. Si la cuantía de perjuicio patrimonial no asciende de 400 euros, se le impondrá una pena de multa de 1 a 3 meses. Señor alcalde, usted está prevaricando. Que lo sepa. Non teño nada máis que decir. Carlos? Sí, eu quería preguntar tamén pola Escola de Música, o que pasa que, como xa interveu Ana, pois entendo que nos van a respostar, ainda que sigo pensando que mentres non se busque o xeito de que o persoal que traballa na Escola de Música teña retribución polos seus períodos de vacacións, pois que é imposible que isto non volva a suceder. Quería preguntar polo tema da expropiación da Rectoral, porque estamos a piques de que remate o seu mandato e non vexo avances nese sentido. Quería preguntar tamén polo estado xeral da Praia de Morouzos, no sentido de que, creo que xa comentei ao comezar a legislatura, e tamén xa lle recoñecín ao señor concelleiro de Obras que retiraran aquela caseta coa que levo peleado desde que se montou, con cimentación. Ali hai unha pantalla interativa que puxo Costas, que seguramente costou un pastón e que funcionou escasamente un día ou dous. Estamos falando de hai máis de 12 ou 13 anos que habría que ir quitando. Tamén penso que habría que ir quitando no inverno todas as papeleiras que están na parte próxima á zona de baño, porque a sensación que dá na praia para os visitantes que van en inverno, que non son poucos, é de abandono. E falo que non son poucos porque a parte de ser un lugar de baño é un espazo natural moi interesante, sobre todo no que se poden facer moi boas fotografías e sempre temos de fondo. E por último, isto sí que sería para que o estudien, o tema das papeleiras. No seu día se veu como un avance encher o piñeiral desas papeleiras que están amarradas ás árbores, pero penso que a día de hoxe, xa no futuro, o que temos que mentalizar a xente é que o lixo ten que volver para a casa coa persoa que o trae. Non estou falando de sacar todo, pero sí deixar contenedores nos aparcadoiros, pero naquela zona que é de paseo, na que a xente ten que dunha vez irse civilizando a gas no período do festival, porque sei que é imposible ter tobaquilos en lugares onde depositar o lixo, penso que xa se poderían ir sacando, porque o que o quere tirar fora vai non tirar fora igual, e o que está mentalizado, que eu penso que cada día é máis xente, pois non lle importa meter unha mochila ou levarla ata o aparcadoiro. Sobre o tema de devolverlle o nome que tiña, porque non estamos falando de facer un cambio a algo histórico, a Praza de San Antonio, pareceme ben o que di o señor Lozano, o que pasa que o problema da votación témolo, se me permite a brincadeira, como en Cataluña. Quen vota? Votan os de San Antonio, os de San Juan, os que estén censados en Espasante. A miña idea, gustaríame que se fixera antes das eleccións, é que se faiga pois se queredes unha votación, non sei se é legal, igual casi mellor unha enquisa, con toda a xente na que poida participar, toda a xente que estea censada en Espasante. Donde acaba Espasante? Pois donde poña Espasante. Se pon San Xoán, será San Xoán, se pon San Antonio, San Antonio, e se se ve que a maioría é importante, pois non darlle máis voltas,
porque non estamos falando de facer un gran cambio, estamos falando de voltar ao que había ata o ano 1999, en que Don Antonio, era unha broma, en que Don Antonio decidiu cambiar o nome sin consultar tamén con ninguén. Nada máis. Sí, un momento, por favor. Nada, simplemente o nome é que vota é o pleno, o sea, que os veciños propoñan esa proposta que o pleno, nosotros... Si queredes vou falar cos veciños. De todas formas, hai unha asociación de veciños tamén que o representa, claro. Mediante de... Pode... Rafa. Sí, un par de preguntas. Podo... Sí. Mire, señor alcalde, quería preguntar que usted cando na candidatura usted creou o IOPE, que lle chamaban, que era, decía moi ben, o Instituto Ortegano de Promoción Empresarial, que isto era para promocionar o polígono, a creación de varias feiras en distintos pueblos, promover as empresas, créditos para as pymes, colaboración cas asociacións de monte, pesca, bueno, un largo, etc. Entón, usted empezou ben, que foi a Mercamadrid, foi aquí a Vigo tamén, non me acordo agora, pero creo que a Conxemar, tamén a Biotécnica e tal, de Bilbao. Isto xa lle preguntei no ano 17, si tiña alguna resposta destes viaxes e si se vai facer algo aquí, porque o comercio, además, que o tema de empresa e tal, Ortigueira, pois está apagado, está enfermo, está... E agora xa o verá, estes meses que veñen, porque hasta agora houve turismo e todo foi ben, pero agora aquí para diante isto vai ser terrible. Entón, a miña pregunta é se ten alguna resposta desos viaxes que foi, se se vai vendo, porque de momento non se ve... Vese que vai cerrando cousas que tiñamos en vez de construir, non? Está destruindo en vez de construir. Entón, a pregunta é se me pode dicir se vai haber alguna empresa ou se vai haber alguna actividade. Eso por un lado. E o segundo é sobre a área de Loiba. Porque sempre me dice que lle falo sempre da área e lle falo do demás. Non, pode falar do que queira. A área de Loiba, dixémonos aquí, que está grabado, mas está en pleno, o día 13 de xaneiro do 2017, preguntei aquí e dixen a ver se me podía contestar no momento, e usted dixo, contestou no momento eso, e dixo, sí, este ano queda lista, queda aberta, este ano. Vamos para dentro de 3 meses. Sí, contestamos e todo, non? Non me contestou, porque vamos. E vamos para 2 anos e sigue todo igual, non está... Entón, vexo que non... Che dicimos que é a situación, pois non. Porque vamos, non, isto en vez de o que lucía tanto IOPE, eu pensei que quería decir Instituto Ortegano de Promoción Empresarial, pero que creo que o que quere dicir isto é impotente ou peor. IOPE. Impotente ou peor. Porque, vamos... Señor Morato. Rafa. Sí. Bueno, como decía, tengo aquí un par de preguntitas, pero antes no me queda más remedio que volver a las del pleno anterior, porque ustedes, como son selectivos, contestan algunas y las otras, pues, simplemente es la táctica que llevan utilizando. Vaya pregunta. Sí, voy a hacerla, no se pregunte. Si non se lle contestou, contesta. Se se lle contestou, non se lle volve a contestar. Es que no contestan. Usted pregunte... No contestan a los vecinos de Ortigueira, ustedes non les contestan directamente. Usted pregunte, non debate. Ya voy. Pregunte, que estamos en robos de preguntas. Sí, pues ya voy. Ustedes no me contestaron, y creo que es la tercera o cuarta vez, que por qué no hay los trámites de adjudicación de la calle Príncipe. Mutis por el foro. Ustedes no contestaron, y les pregunté, que por qué está cerrado el centro de recepción de visitantes. Que una cosa es la cafetería de dicho centro y otra cosa es que ese edificio se va a caer de puro abandono. ¿Por qué está cerrado? Tampoco saben. Bueno. La respuesta sobre el Plan General de Ordenación Urbana, se lo vuelvo a decir, es mentira lo que ustedes dicen. La UTE no fue a concurso de acreedores. La UTE, de 2 empresas, una fue a concurso y la otra asumió el contrato. Y ustedes no se han puesto en contrato con esa empresa en los 3 años y medio que llevan aquí sentados. No se han puesto en contacto con ella. ¿Por qué? Porque tienen paralizado el Plan General de Ordenación Urbana. De la auditoría política, señor Lozano, ya la verá usted.
Yo le pregunto por la auditoría técnica. Lo de Fitur, contestan que sí, que fueron a Fitur, pero es que yo no les pregunté eso. Ya sé que fueron a Fitur. Si no lo sabemos todo. La pregunta es, ¿por qué el señor alcalde anunció en Fitur a la presencia de Carlos Núñez cuando no estaba confirmada, y el resultado lo sabemos todos, y por qué se gastó 1.334 euros en un billete de avión para ir a Fitur? Esas son las preguntas que quieren los vecinos saber las respuestas. No me contestaron nada de por qué últimamente en Ortigueira se persigue a todos y a cada uno de los vecinos que vienen a realizar sus gestiones a este ayuntamiento. Lo voy a buscar otra vez, que lo tengo por aquí. En los meses que no son de verano del año pasado, si no recuerdo mal, bueno, no recuerdo mal, no, que lo miro, desde septiembre del año 17 hasta final de año, se pusieron multas por valor en Ortigueira por valor de 10.240 euros. Y también preguntaba, esto ya sí que digamos es un poquito ya, bueno, todo el mundo sabe de qué, que porque no había ninguna multa al señor alcalde, que está siempre mal aparcado, señor alcalde, siempre mal aparcado, y aquí no lo veo en la relación de los vecinos multados. Tampoco me han contestado. No nos explicaron, se lo pediré por escrito, porque aquí no nos lo van a explicar todos y cada uno de los gastos de sus viajes a Sevilla, que si no recuerdo mal, es la tercer fin de semana que se pasa en Sevilla promocionando Ortigueira este año. 3 fines de semana en Sevilla promocionando Ortigueira, señor alcalde. Se lo pediré por escrito. No contestaron tampoco al tema de la barra que le cedieron a ACO. ¿Cómo le cedieron a ACO la organización de las fiestas? Tráigalo aquí. Ustedes ahora dicen, después, un año después, de que esa barra la adjudicó ACO. Bien, vamos a pensar que es cierto, todos sabemos que no. Pero la pregunta es, ¿cómo le adjudicaron ustedes a ACO esas fiestas? ¿Cómo? ¿Dónde está el decreto? Tráigalo. Y en cuanto a la adjudicación del escenario, aquí ya no me queda más remedio que trasladarlo a otras instancias. Mis preguntas no son ni capciosas ni nada por el estilo, simplemente son preguntas y quiero respuestas. Pasado el festival, terminado el festival, al día siguiente se adjudican contratos donde se presentaron más de una empresa. Diré todo por escrito y los trasladaré a las instancias oportunas. Pasado el festival, concluido el festival, la semana siguiente ustedes adjudican contratos del festival que ha pasado. Eso es así. Pediré la documentación y la trasladaré. Estas son las preguntas del pleno anterior, que dejaron sin contestar. Vamos con las de este. Las voy a resumir porque mi compañero Fito ya me miró con mala cara y me dijo si tenía todas estas para preguntar. Sí, en realidad eran 40 preguntas que las vamos a resumir bastante. Sí, nada, que nadie se ponga, vamos a acabar en serio. Vamos a dejar para este tema, lo vamos a dejar, sí, esta sí que se la vamos a hacer. ¿En qué situación se encuentra la Fundación Ortegalia? ¿Y en qué situación se encuentran las trabajadoras que había en dicha fundación? La velutina la vamos a dejar. La malla tradicional, sí, esta sí, porque usted, en su programa y en sus intervenciones, anunció que la malla tradicional se iba a celebrar en las parroquias de nuestro ayuntamiento. Pues bien, este año, y han hecho bien, claro, pero lamento comunicar que quien celebró otra malla tradicional fue en Somozas, con un éxito enorme también. Y desgraciadamente, por suerte, no lo sé, Somozas no es una parroquia de Ortigueira, porque no son capaces de organizar un evento que recordaba la tradición de nuestros vecinos. Es tan complicado.
Si ustedes saben que funcionaba bien y que da vida al pueblo, que a la gente le gustaba, no es tan complicado. Del aparcamiento lo vamos a dejar. Cuando le van a encargar algo oficial en este ayuntamiento al cronista oficial de este ayuntamiento. Usted prometió repetidas veces que los servicios sociales vendrían para la casa consistorial. Y, repito sus palabras, sí o sí. Pues va a ser que no es no. ¿Cuándo van a venir los servicios sociales, como usted prometió, para la casa consistorial? El plan general ya está tocado. Saneamiento del Baleo ya está tocado. No nos ha explicado, y yo quiero que se lo explique a los vecinos, dada la bondad, digamos, lo bien que se encuentra ahora la situación económica del concello, gracias a su brillante gestión, porque la Consellería de Facenda, por incumplir el déficit o la regla de gastos, le pide aclaraciones, explicaciones a 15 concellos. Evidentemente, uno es el de Ortigueira. Señor alcalde, una pregunta más. Estoy terminando. Desde que, por su brillante gestión, se dejaron de contratar los seguros en empresas de este ayuntamiento y dársela a una empresa que no sé dónde está domiciliada, no sé si en Vigo o en Barcelona, son quienes gestionan ahora los seguros del ayuntamiento, aparte de esta negligente gestión, resulta que hay coches municipales circulando sin el pertinente seguro obligatorio. ¿Cómo es posible que haya coches de nuestro ayuntamiento circulando sin seguro? ¿Y por qué ha hecho esta brillante gestión de que los seguros que antes se tramitaban en Ortigueira hoy haya que llamar, ya lo digo, no me acuerdo, ya lo miraré, si a Vigo, a Barcelona o a no sé dónde? Señor alcalde, los parques infantiles dan pena. Hay redes rotas, ganchos en mal estado. ¿Por qué no dedican a arreglar estos parques infantiles? Y ahora que tenemos el POS ahí, ¿por qué no incluyen una partida para arreglar dichos parques infantiles? Una pregunta que usted aún me sigue sin contestar, y en esta ya, esta sí que es vieja, pero se la tengo que repetir porque quiero que me la contesten, simplemente, y si no, pues que los vecinos juzguen su negativa a contestar hechos tan evidentes. Nos tenemos que remontar al 29 de julio del año 2016. ¿Cómo me respondió? Esto sí que me lo respondió en su momento la señorita Trevín. Usted no acudió a la misa de la patrona y se fue a la Diputación, donde le pagaron 500 euros por asistir al pleno. Bien, eso evidentemente sí que es una libertad suya. Pero yo no le pregunté eso. Eso ya lo sabe todo el mundo. Yo le pregunté por qué ese día, en el pleno de la Diputación, había una moción para que la Diputación asumiese los gastos del GES, los de protección civil, para entenderlos todos, que suponen 50 y pico mil euros al año. Usted votó en contra de los intereses del Ayuntamiento de Ortigueira y a favor de los intereses de la Diputación. Ese voto en contra suyo le va a valer a este Ayuntamiento 200 y pico mil euros. Sí, 50 y pico mil euros al año por 4 en la legislatura nos va a costar 200 y pico mil euros. ¿Por qué votó en contra de los intereses del Ayuntamiento de Ortigueira? Cuando usted está ahí sentado es por los vecinos de Ortigueira, no por los de la Diputación. Y hablando esto de fiestas, hay lotería a la venta de las fiestas de Ortigueira, de las fiestas de Santa Marta del año que viene. Está todo el mundo preguntándose, y usted nos puede decir quién es la comisión. No, usted no lo sabe, pero no puede responder ahora. Se lo digo por una cuestión.
porque hay gente que está comprando esa lotería. Yo ya adquirí mi 10º, porque estoy seguro que va a tocar, y entonces queremos saber quién es la persona responsable. Yo miré hoy por la mañana los decretos de nombramiento de la comisión y no lo vi. También puede ser que se me escapara. Pero los vecinos quieren saber que si compran esa lotería, ¿qué persona es la responsable? Si hay comisión de fiestas, ¿quiénes son? ¿Sí o no? Y yo creo que lo debería declarar ahora en el pleno, señor alcalde. Porque que estos días la gente va a empezar a comprar la lotería. Señor Girón, haga la pregunta. Pero, ¿qué parte no entiende de la pregunta? Haga la pregunta. ¿Cuál es la pregunta? ¿Qué no entiende? ¿Qué parte no entiende? ¿Quién es la comisión de fiestas? Le voy a tener que retirar la palabra. ¿Pero quién es la comisión? A ver, le hago la pregunta. Y si no la entiende, pues ya le tomamos nota y ya está. Pero no la va a responder ahora. No, no le voy a responder ahora. No la va a responder ahora. Bueno, vale. Pues no. Esta la voy a dejar para Navidades. Ya para terminar, señor alcalde, el boletín este informativo, porque lo estuve mirando y, bueno, con detenimiento, la verdad que le pongo mucho interés en leerlo, sí. Lo leo varias veces, todas las noches cuando me acuesto para quedarme dormido, leo un poquito del boletín. Mire, ¿en qué imprenta de Ortigueira se imprime? Porque no lo encuentro. Tampoco lo sabe. ¿O es que las imprentas de Ortigueira no tienen la categoría? Termino. Sí, estoy, pero no terminé. Yo le digo, haga la pregunta. Pero si me la pregunta es en qué imprenta se... Ortigueira. Ya está anotada la pregunta. Pero, ahora continúe. Pues continúo. Si puede. Sí que puedo. Sí sabe. Pues mire, pues no puedo. Ya no le voy a hacer más preguntas, señor alcalde. Nos gustaría saber en qué imprentas o si no están capacitadas las imprentas de Ortigueira, claro. Pues ya le respondemos a todo. Pues cuando pueda. Ben, bueno, gracias a todos. Para rematar, quero agradecer a colaboración de toda a corporación que permite compartir acordos como aprobar o cuarto plan de igualdade de oportunidades entre mulleres e homes do Concello de Ortigueira. Este acordo reflicte o compromiso por seguir traballando e atentos na tarefa irrenunciable de conseguir unha sociedade xusta e solidaria que remate coa lacra da violencia machista que tanto sufrimento causa nas persoas e nas familias. Por outro lado, aprobar a conta xeral do ano 2017 que arroxa un remanente de tesorería de 1.462.851,60 euros e reflicte a solvencia económica do Concello. Tamén distribuir máis eficientemente os recursos municipais grazas ao suplemento de crédito, movendo os cartos que xa non necesitamos porque xa pagamos a débada cos bancos e incrementando os recursos onde sí se necesitan, como por exemplo nas axudas á natalidade que se irán o vindeiro mes. Tamén adoptar decisións de calado para os vindeiros anos, como é pedir a demarcación de costas a cesión de eucaliptal de Morouzos. Lamento o tema da delegación de competencias tributarias na Diputación, pois nos casos de dificultade dos concellos e cando a Diputación cumpre coa finalidade de asistencia ás corporacións locais. Os nosos veciños e veciñas si merecen que sexamos capaces de diferenciar o que son as posicións de cada quen e o interese xeral do Concello de Ortigueira. Sacamos adiante co voto de calidade tamén o recoñecemento extrajudicial de crédito para pagar facturas atrasadas algunhas do ano 2015. E nada máis, boas noites a todos e a todos, levantamos a sesión, moitas gracias.